Buenos días a todos. Iniciamos la sesión. Abrimos la sesión. Este é un pleno extraordinario con un único punto na orden do día, onde pretendemos que se aprobe un plan de acción para o clima e a energía do Concello de Outeiro de Rei. Se convoca un pleno extraordinario porque o plazo me parece que é o día 15 para presentalo. Todos non podíamos esperar ao pleno siguiente, non se debe elaborar antes para o pleno anterior e por ese motivo se convoca este pleno extraordinario. Realmente é un plan que eu xa expliquei un pouco na comisión informativa, que todos os grupos se lles pasou, e o que pretendemos aquí era facer un plan onde recollemos unha serie de accións. O pacto dos alcaldes, que é a razón no que se inicia isto, se non me equivoco, creo que se hai algún error, pregunto ya a coordinadora, que é a arquitecta municipal, creo que é firmado alá polo 2008, despois nosotros nos adherimos, creo que polo 2019, e simplemente, pois, agora presentamos un plan que recolle unha serie de accións que xa se foron facendo ao largo do tempo polo Concello e evidentemente as posibles accións de cara ao futuro. As posibles accións de cara ao futuro, pois, digamos que son declaracións de intencións, pero sumamente fundadas, que nos gustaría que se materialicen e ao mellor incluso se poden mellorar. E cando digo declaracións de intencións é porque para desarrollar todas as accións que se poden desarrollar en un plan destos, pois evidentemente necesitaremos financiación de outras administracións e iso non está garantizado. Desde logo temos grandes esperanzas de que iso se vai materializando co tempo a medida que esas accións se vayan presentando, e aquí hai uns objetivos para o 2030 que, se non me equivoco, creo que é reducir o 40% das emisións que había no momento de iniciarse esta fase, digamos. Non estou moi seguro, será a partir do 2008 ou do 2010. Entonces, do 2010, vale. Entonces pretendemos que o plan de acción, con todo o que se leva feito hasta ahora, pois que nos leve a cumprir esos objetivos. Sería o deseable, sería o ideal, e nosotros vamos a facer o esforzo todo posible, e xa digo, hai moitísimas cousas xa feitas que nos levaron a reducir emisións e a forrar incluso desde o punto de vista económico. Pensamos seguir facendo de cara ao futuro, pero vamos a depender dunha maneira moi importante do que supoña inyeccións económicas, aportacións, financiacións, chamémoslo como queiramos, de outras administracións. E aquí podríamos falar desde a Unión Europea hasta, por suposto, o Estado, por suposto, a Xunta de Galicia, por suposto, a Diputación e, por suposto, que o Concello tamén, que a parte de planificar, terá que aportar e fazer algunhas aportacións. E así o prevemos. Entonces, eu por parte miña pouco máis, creo que é un tema interesante todo este tema do clima e do medio ambiente. Creo que é sempre interesante tratar de conservar para o futuro a mellor situación medioambiental posible, generar a mínima contaminación posible, e con ese objetivo se elabora este plan e se pretende aprobar para que ese objetivo se cumpla no futuro. Non sei se hai alguna intervención. Partido Socialista. Bueno, eu en primeiro lugar debo decir que para mí penso que é unha ledicia que tantos concellos a nivel internacional se unan pensando
en mellorar a situación que temos actualmente coa nosa natureza e se preocupen por cuidala. Pero, de todas maneiras, neste plan eu atopo algunhas cousas que me gustaría comentar, coas que non estou moi de acordo. Vexo que cando falan da implantación de redes de telecomunicacións, falan de que permitirán estas implantacións, que sí que hai varias empresas que o están facendo, que se permitirán que se reduzan as emisións contaminantes dos vehículos grazas ao fácil que será comprar online. Que pasa? Que isto está claro. A ver, penso que o enfoque non debería ir por aí, porque está claro que o promocionar o comercio online fai que os comercios locais pois esmorezan, que desaparezan. E penso que non o deberían enfocar por aí, deberían enfocalo desde o punto de vista de que facilitan, sí, as compras online, pero sobre todo que facilitan que as familias teñan un mellor acceso ás redes informáticas, vamos, ás redes de internet. Despois, por outro lado, no que se refire ao fomento do coche eléctrico, contamos que terán en conta que a contaminación que as baterías en desusos producen. Gustaríame saber como van a afrontar ese reto, porque ao final, cando todos utilicemos coche eléctrico, que é o que se pretende mundialmente, aparecerán cantidade de lixo relacionado coas baterías. Como van a afrontar ese reto? Por outra banda, tamén teñen que ter en conta, relacionado con co tema dos coches eléctricos, que a produción de electricidade necesaria contamina na súa orixe. Como van facer, como van solucionar unha vez que todos teñamos un vehículo eléctrico? Por último, relacionado con Outeiro de Rei, gustaríame saber como van considerar a contaminación producida polo uso do circuito de Robra, que sí, sei que non aparece no plan, porque non contaban, efectivamente non ten electricidade, están coa súa instalación, pero bueno, os gases e os ruidos que o uso dos vehículos neste circuito emiten, gustaríame como van solucionar. E penso que tamén estes gases deberían telos en conta no inventario das emisións, porque este circuito vense utilizando desde hai tempo. Por outro lado, unha crítica, por que non se fixo este informe en galego? E por que esperaron ata case o último día para presentalo aquí no pleno? Gracias. Bienvenido. Escoita igual, perfectamente, igual. Ben, en primeiro lugar, dentro do bloque, alégranos este cambio de actitude, ou este cambio de pensamento por parte do Partido Popular, dado que non hai tantos anos o seu presidente do goberno tamén, negaba que houbera un cambio climático, según lle informaba o seu primo enxeñeiro, ese era un conto de algúns que estaban advertindo do que estaba a pasar. E que ainda hoxe, o seu correligionario Donald Trump nos Estados Unidos sigue a día de hoxe aínda negando ese cambio climático. Os seus equivalentes en América, no país máis rico do mundo, sigue negando, e o país, un dos países máis contaminantes, sigue negando que existe cambio climático. Alégrame ese cambio de actitude ou ese cambio de tendencia política futura, inda que nos tememos que non seña por convencimento, senón que seña por interese. Ben, este documento que nos presentan, o primeiro inconveniente que ten para nós é que está claramente feito ás presas e cunha total improvisación. Non é o recibo que algo tan importante como debera ser un documento como este se nos dé con 2 días de antelación antes da propia comisión. Un documento de 85 páxinas que calquera pode entender que hai que ter certos coñecementos técnicos para poder analizarlo. É dicir, deixenos incluso sin tempo para que poder acudir aos nosos, entre comillas, asesores técnicos que puderan darnos unha idea do propio documento. Tendo que basar a nosa análise nun análise estrictamente político e non poder entrar no fondo das propostas técnicas, porque, insisto, é imposible con 48 horas, 72 a hora, ao pleno, facer un análisis técnico en condicións ou incluso facer aportacións ou emendas ao propio documento que puderan enriquecelo. É completamente imposible. En plan, facendo unha análise xenérica, visto un pouco por encima, por así decir, non? A parte máis política,
Home, non hai que ser moi espabilados para ver que é un documento que donde unha gran parte deses 85 folios son fusilados directamente de calquer outro documento que valería para calquer outro concello. E máis, dudo moito que pasara ese programa que existe para detectar a copia, non? Nos copyrights, dudo moito que superara algunhas das partes dese documento. A parte deso, hai outras partes tamén bastante importantes, que son simplemente datos do INE, que non faría falta un traballo deste tipo para ir ao Instituto Nacional de Estadística a sacar datos ou ben xenéricos do Estado español, de Galicia ou do propio Concello de Outeiro. A parte de todo iso, e sin entrar na parte técnica concreta, é unha inmensa declaración de intencións. Xa o propio alcalde o dice, pero a parte diso está clarísimo, incluso con afirmacións ou cousas que non teñen nada que ver co cambio climático e, dende logo, estamos convencidos que xa máis se van levar a cabo porque iría contra a propia ideoloxía do partido que goberna neste momento no Concello. E máis, hai improvisacións tales ou incongruencias tales como facer un documento deste tipo para como un inventario do ano 2010. Eso non ten sentido. O sea, estamos falando de 10 anos despois, 2 legislaturas e media despois, estamos traballando nun documento teóricamente para marcar algo tan importante como debe ser a política do Concello de Outeiro cara ao cambio climático nas próximas décadas, con un inventario do Concello con 10 anos atrasado. Non ten maior sentido. A realidade cal é? Que vimos aquí a todas presas antes do 30 de novembro que remata o prazo para que se poidan cobrar 6.000 euros para pagar este informe que, sinceramente, e dentro do noso punto de vista, está moi lonxe de poder, o sea, a súa calidade está moi lonxe de ter ese precio de 6.000 euros que vamos agora a aprobar neste pleno a subvención que o pague, non lle vemos sentido, non ten ningún tipo de obxectivo, non, nese caso. Cuestión xenérica. Os que vivimos os anos 90, vivimos o diñeiro que veu en subvencións da Unión Europea cando foi a adhesión, tuvemos que ver en moitos casos como aparecían os cazas subvencións, como aparecían as empresas como as ETA simplemente para captar subvencións, para dilapidar en moitos casos unha boa parte deses fondos europeos que, no canto de utilizalos para que houbera un desenvolvemento do país e poder converxer cos países máis ricos de Europa, se empregaron en noutras cousas, en facer favor de amigos, en darlle adjudicacións a empresas de coñecidos, de financiar partidos, bueno, unha serie de historias que nada tenían que ver co obxectivo e se perderon por esa vía unha alta porcentaxe de cartos. A nós tememos que este tipo de operacións seña xa un movimento dos buitres económicos que se empezan a mover para ir a polos 140.000 millóns que teóricamente, e xa veremos, van vir de Europa para intentar paliar os efectos da COVID. E temémonos tamén que esta seja unha operación que vaya nesa liña de intentar captar eses fondos. E máis, o mellor meto a pata, e esa meto, pois direi no seu momento. Pero temome que vai a empezar a aparecer empresas, entre comillas, xa destinadas, creadas única e exclusivamente para captar ese tipo de fondos. E senón, o tempo nos quitará ou nos dará razón. Máis razóns. Eu aquí diría unha frase que utilizase moi popular, que utiliza moita xente e que creo que ven moi a caída. Ustedes se lo guisan, ustedes se lo coman. Fan un plan, teóricamente, moi ambicioso e logo dicen vamos captar fondos, vai haber fondos, unha axencia de non sei de que, como lle chama, para contratar alguén, todo eso, etc. E unha comisión de seguimento. Pero na comisión de seguimento a oposición non pode estar. Está o alcalde e a xunta de goberno. É dicir, todo aquilo que ten un movimento económico, a oposición que non saiba nada. Escondelo. Témolo nós e nós facemos o que nos dé a gana. Mire, se aproban algo como este e só ustedes o van controlar, oi, pois guísenselo, cómanselo ustedes. Non pretendan que nós lle votemos a favor de algo sobre que non vamos ter absolutamente ningún control. É que é algo alucinante. Unha comisión de seguimento onde só están ustedes mesmos. Pois mira, pois síganse a si mesmos. Se necesitan seguirse a ustedes mesmos, pois síganse. É así, porque non ten sentido. Unha comisión de seguimento, por definición, é un sitio onde unha comisión plural, onde todo o mundo poida aportar ideas e poida fiscalizar, no bon sentido da palabra, todo aquilo que se fai. Non queren? Bueno, pois mire, ustedes se o guisan, ustedes se lo coman. Pero non pretendan que encima aquí levantemos a mão para que fagan cousas que non sabemos o que van facer e pola experiencia
e pola trayectoria temémonos como vai ser en Aragón, ou sea, que de mesma maneira. E cuarto punto, xo dixo a compañeira, e nós afirmámoslo, ou insistimos. Se estamos ante unha situación onde o idioma dos nosos pais, dos nosos abuelos, o idioma do noso país, está prácticamente, non digo a desaparecer porque vai levar uns anos, pero cada vez está tendo máis dificultades. Donde, eu son o primeiro que digo, non se pode obrigar a ninguén a falar nun idioma ou no outro. Pero caramba, cos cartos públicos, cando se paga con cartos públicos, o mínimo é dicir, bueno, pois faga vostede en galego para ir botando unha mão ao idioma. É que non hai outra opción, é que senón estamos acabados con cartos públicos. Con este diñeiro, se quen o fai é incapaz de facelo no seu idioma ou no idioma dos nosos antepasados, caramba, con este diñeiro ben lle podían pagar a un traductor para que traducira, creo eu. Non, é que encima o Concello de Outeiro levase unha importante subvención de normalización lingüística. E logo resulta que hai un documento da importancia que debera ter este, resulta que o fan en castelán. Home, hasta copian tanto que ni siquiera son capaz de traducirlo. Home, por amor de Dios. Eu creo que xa entra na incompetencia. E non ten ningún tipo de sentido. Por esas 4 razóns que dixen, o Bloque Nacionalista Galego non pode votar a favor deste documento. Bueno, pues nada. Empezamos máis ou menos contestando a representante do PSOE a importancia das telecomunicacións e critica, fai unha crítica, digamos, a porque propoñemos o comercio online. Hombre, eu creo que o comercio online beneficia a todo o mundo. Ademais, o comercio online é algo que evidentemente ou cerramos as fronteras ou senón é imprescindible. O goberno online tanto vai na dirección de ida como na de volta. Entendemos que todo o que se refiera a telecomunicacións en boas condicións evidentemente son moi interesantes. Evidentemente unha das cousas pode ser por o comercio online, pero ten moitísimas máis vertientes. Cando dicía usted ter en conta as familias, evidentemente se teñen en conta as familias, que é por o que se pode utilizar. Evidentemente tamén para as empresas que esteñan dentro, tanto para comprar como para vender. Entonces, me parece que non sei por que teñen que criticar que se fale das telecomunicacións. Non o entendo. Coches eléctricos. Que faremos cas baterías? Hombre, non esperarán ustedes que o señor Concello de Outeiro de Rei quen resolva o problema das baterías. Supoño que eso tendrá que resolver a Unión Europea ou o Goberno de España. Entendo eu, vaya. Por iso eu, cando antes decía o que pretendíamos, pois haberá que ter en conta as outras administracións. Evidentemente, eu parto desde este momento que se non temos ningún tipo de axuda, nin hai ninguna orientación por parte das outras administracións nesta dirección, pois evidentemente non se podrá levar a cabo este. Pero entendo que as outras administracións non desaparecerán, nin se cruzarán de brazos. Vale, porque se o fan, non creo que os ciudadanos lle lo permitan, vale? A produción de electricidade contamina. Por da izquierda son moi dados a que un día digan que ten que ser eléctrico e outro día digan que contamina a produción de electricidade. Non o acabo de entender moi ben. Xa sei que ustedes, según en que casos, non lles preocupa tampouco outras cousas. E aí está a central das Pontes que parece que a van cerrar. Cando noutros países de Europa están funcionando centrales como esa. Evidentemente, isto tendrá que ser unha cousa paulatina e tendrá que ser ao largo do tempo e tendrá que ser, como dicía o outro día, en función do que vai permitindo a tecnología. Seguramente que a estas alturas, antes de que se finalice o objetivo deste pacto no 2030, haberá novas tecnologías que nos permitan incluso variar criterios dos que temos agora, porque supoño que seguiremos evolucionando como fixemos hasta aquí. Circuito de Robra ou calquera outra infraestructura que espero que construyamos antes do 2030, porque nos quedan 10 anos, pois evidentemente se irán tendo en conta cando se vayan construindo e cando se vayan levando a cabo para ter en conta tamén este objetivo de disminución dos gases invernaderos ou de minimización cando é algo que se faga de novo. Eso é evidente.
E, bueno, desde logo do PSOE faime gracia, vendo o que está pasando ahora mesmo en España, que falen do tema do galego, e que me fai gracia. Sobre todo no PSOE. No Bloque xa mo esperaba porque é a súa cantinera de sempre. Pero no PSOE, desde logo que me fai gracia, que queren eliminar o castellano, e mire, eu xa o dixen aquí algunhas veces, algún nin Franco non foi capaz de facernos falar en castelán, nin os nacionalistas, nin os socialistas, que están sendo casi peores, nos van a facer falar en galego. Eu xa veo no que falo. Falo regular e falo mal en 2 idiomas. De acordo? Pero é que non me vou sentir obligado nin me sentín con Franco, porque xa vivía eu nesa época, e nos obligaba a falar en castelán, e seguimos falando galego. Nin agora vamos a aceptar que nos impoñan ustedes un idioma ou outro, cando os dous son oficiales. E xa digo, no Bloque podo entender, porque é o que levan facendo todo o tempo. Pero no PSOE, bueno, o que está facendo últimamente, podes entender calquera cousa, que calquera día hasta propoñerá a independencia da provincia de Lugo ou a do Concello de Outeiro de Rei. O PSOE, digo, o Bloque xa o ven facendo desde sempre, pero o PSOE igual o fai calquera día destes. E díceme o Bloque que benvidos a este cambio. Hombre, nosotros, ustedes xa sei que nosotros nos ven como bichos raros, pero claro, nosotros estamos aí porque dice a sociedade, non estamos por outra cousa, unhas ideologías que evidentemente non nos vamos plegar ao que dicen os demais. Nosotros temos as nosas ideologías, a nosa forma de ser, e vamos a seguir mantendo no tempo. Está ben, e agradezcolle o que decía antes, que se seguíamos as nosas tesis non íbamos a levar adiante este plan, máis ou menos creo que dixo algo así deso. Eu eso quero dicir que nosotros sempre facemos algo con idea de ejecutalo. Como non depende só de nós, pois xa veremos e por iso decimos. Pero, bueno, alégrome que usted pense así, porque como estudo hasta 2030, usted xa dá por suposto que hasta 2030 estaremos nós gobernando, aquí. Non será por convencimento, senón por interés. Hai un refrán que dice que pensa non sei quen que todos son da súa condición. Cada un pode pensar o que quere, pero nosotros actuamos polo interés general deste municipio. E acertaremos ou nos equivocaremos. A mellor algunha vez nos equivocamos e outras veces acertamos. Pero eso que nos examina deso son os veciños. Non son ustedes nin os partidos da oposición. Os partidos da oposición fan a súa crítica e opinan o que queren. E nós tamén opinamos o que queremos. Non lle deu tempo para estudialos, que lles pasa tantas veces que non lle dá tempo, e o de fusilar estes tempos que corren en España, que hasta o presidente do goberno copre as súas tesis, eu non o vexo así, pero vaya, eso está tan de moda en España, eu non o vexo así desde logo. Dice que é unha declaración de intencións, xa o dixen eu, evidentemente, nosotros non podremos levar adiante este plan se non hai axudas de outro lado, pero é que nosotros aquí recollemos moitas actuacións que xa fixemos ao largo do tempo. Entón, xa que era máis seña por eso, deberían reconocer que non é unha declaración de intencións, porque é que podíamos non ter feito nada a estas alturas, e facer un plan que dixera que daqui ao 2030 pois íbamos a corregir e íbamos a rebaixar o efecto invernadero no 40%. Podíamoslo facer así, pero é que nosotros puñemos neste plan todas as cousas que hai feitas, e polo que dicen ustedes, pois ni siquiera todas, porque hasta podríamos haber falado do circuito de Roma, aunque está aí a cabalo entre estarlo facendo ahora e ainda non estar acabado. Creo que ainda non están todas as cousas que fixamos nos últimos momentos en reducción de emisións de efecto invernadero. Pero vai, eso non é o que nos preocupa. O que nos preocupa é un pouco, facéndolle caso aos técnicos, facéndolle caso aos científicos, por desde un concello pequeno como o noso, que é insignificante neste tema, é sumamente insignificante, e desde logo é que me parece increíble que alguén nos diga que vamos fazer que as pilas dos coches eléctricos. Hombre, que as pilas dos coches eléctricos tendrá que ter o goberno de España algún programa para leválo adiante. A mí me parece que ni siquiera o goberno de España. Seguro que a Unión Europea tendrá que saber que vai fazer con todo eso.
Porque eso tamén nos pon en duda algunhas veces a nós. Os que estamos deste lado, cando nos dicen que os coches eléctricos non contaminan. Os coches eléctricos sí que contaminan tamén, porque a energía eléctrica, pero bueno, a moita xente de izquierda lle teño oído o contrario. E algún ministro de fai pouco dixo que algún tipo de combustible, levando a unha situación económica moi preocupante deste país, que os coches diésel tiñan os días contados. Entonces, aquí responsables por parte da izquierda todos os días e a todas as horas, con cada cousa que cada día se lles ocurre a súa tontería. Pero nosotros non vamos nese plan, nosotros vamos no plan de cousas que están feitas, decirlo porque están aí, e intentar de cara ao futuro, se as outras administracións van na dirección que deben ir, pois que nos acompañen ou acompañalas para que nosotros dentro do noso grado de area que podemos poñer, que hai que reconocer, que non pensemos que vamos a arreglar o tema do clima o Concello de Outeiro de Rei, nin siquiera España, nin siquiera Europa, claro, pero bueno, cada un tendrá que poñer o seu graniño de arena na parte que lle corresponde, me imagino eu. Evidentemente que nosotros non vamos a poñer en marcha unha fábrica un sistema de tratamento de residuos de pilas de coches eléctricos, porque ainda casi non hai pilas por coches eléctricos. Evidentemente que o Outeiro de Rei non se vai comprometer a poderlo facer. Nin creo que poida comprometer ningún concello de Galicia, nin seguramente de España, nin os máis grandes. Inventario de 10 anos. Home, pois, o inventario de 10 anos pois nos dá algunha solvencia para decir que en 10 anos fixemos unha serie de cousas. Porque, volvo a decir, podíamos non haber feito nada. E ao mellor non todos os concellos, non todos os concellos, son capaces de ter un inventario dos últimos 10 anos como o noso en baixada de emisións. E se falan de subvencións que se dilapidaron, pois haberá que pedir a responsabilidade que non fixera, porque nosotros non fixamos, Nosotros non fixamos, E mira que non lo propoñaron algúns gobernos da izquierda, como o plan é do señor Zapatero, que lle dá a cada concello unha inversión máis grande da que fai ningún ano para que faga en 2 meses ou 3. O sea, xa é unha provocación para que se dilapide ese diñeiro. Pero nós non o fixamos, Non é que non o vayamos a fazer, é que non o fixemos no seu momento. E todas as demais subvencións que vamos conseguindo se invirten. E creo que se invirten correctamente. Será para ir a por os 140.000 millóns. Ustedes eu creo que viven en outro planeta. Ou para ustedes todo está mal. Para ustedes, os demais todos son, de alguma maneira, algo trapalleiros, por non dicirlo peor. Ustedes son os que son éticos e normales. Os 140.000 millóns nadie sabía nada deles cando nós estábamos facendo as primeiras actuacións en baixa de emisións, Porque desto falamos desde hai uns meses. Claro, e nosotros temos aquí actuacións en rebaixar emisións desde fai xa algúns anos. Entonces, o mellor é caixa e algúns que están con esa idea, pero, oye, que respondan dela. De momento, deso quen ten que responder máis é o goberno e os partidos que o apoian. Que desde logo non é o PP. Ustedes lo guisan, ustedes lo comen. Ustedes, é que ustedes sempre están no mismo. Cando gobernan ustedes, aunque non ganen as eleccións. Pero que cando gobernan os demais, queren ustedes participar no goberno. Pero que iso non pode ser. E además non o practican onde gobernan. Nin hai que gobernen sen ganar, porque o fan con moita frecuencia. Fano con moita frecuencia. Únense todos para gobernar, pero ningún ganou as eleccións. Pero aquí facemos como nos outros sitios. Nos deron a responsabilidade de gobernar e intentamos facelo. E evidentemente podemos admitir e admitiremos toda clase de sugerencias que señan positivas. Outra cousa é que ustedes fagan sugerencias en plan político de aproveitar a ver se sacan un voto máis. Nese caso, cada un está no seu sitio. Bueno, e o do bloque, con o tema do idioma, pois é o de sempre. Como só queren que se fale no idioma que les dicen, pois algúns, mire, agora estuve falando en galego, pero eu que sei, se cadra na próxima contesto en castellano, xa veremos, porque creo no dereito
de falar en galego ou en castelán. E, desde logo, nosotros non somos tan... E mira que prácticamente todo se escribe aquí en galego, pero, bueno, se temos un plan escrito en castelán, pois tamén nos vale. Non sei se queren fazer algunha sugerencia a maiores ou non. BNG. Non estou nada que dixen, pero é igual. Eu, en todo caso, solo un matiz, pero nada, pero é o mesmo, tanto tempo. Xa é normal. Solo un matiz co tema, porque o que non me gusta é que se diga o que eu non dixen. Eu creo que neste salón... Está grabado, como non sabe... Por eso mesmo. Vale, entón, Por eso mesmo. Neste salón, eu nunca creo que ninguén mo iría, nin aquí nin fora deste salón, pero, bueno, igual. Que hai que obrigar a ninguén a falar en nada. En nada. E máis, creo que sempre foi moi claro neso. O único que dixen aquí, que sabía unha lingua que está tendo dificultades, é a moi mayoritaria, precisamente neste concello, que, cando se gastan cartos públicos, o normal é botarlle unha man. Eso foi o que dixen eu aquí. E non dixen ningunha outra cousa. Ningunha outra cousa. É o normal que, cando falamos en público, cando facemos documentos públicos, desde unha administración pública que además recibe subvencións para o uso do galego, o normal é que exixa, ou que pida, ou que solicite, ou que só admita documentos ou traballos que se fagan en galego. Ese é o normal, porque se fai con cartos públicos, é o que ten que facer unha administración pública é axudarlle a parte débil, que neste caso é o galego. Nada de impoñer, nada de obrigar, nada de nada. Logo cada un fai o que lle pete. Según a súa, o que pense, según a súa educación, a súa formación, é exactamente igual. Pero, por favor, é que non se solucionan as cousas obrigando a xente a que faga algo, no caso de idioma, ni moito menos. Trátase de cando se gastan cartos públicos que se axude a parte débil, nada máis que eso. E aquí, últimamente, curiosamente, vamos a peor, se van pasando os anos, a peor, que manda leche, o idioma vai, o galego vai a peor, pero tamén a actitude do Concello do Teiro vai a peor. Relaxanse as formas e cada vez nos atopamos con máis cousas que salen oficialmente do Concello ou se pagan con cartos do Concello que están en castelán. E iso é o que a nós nos parece mal. E creo que é bastante lexítimo, e que o digo con toda a corrección, educación e tranquilidade do mundo, que nós digamos eso. Non ten que extrañar a ninguén, ni parecerlle mal a ninguén. É dicir, é algo que me parece bastante coherente. Cos cartos públicos axúdaselle a parte débil, que neste caso é o galego, que a parte é o idioma dos nosos antepasados, que é o que de todos que estamos aquí. Vale? Co cal, vale, se alguén lle parece ben que desapareza o idioma de seus pais, de seus abuelos, pois está todo o dereito do mundo, pero nós tamén estamos no noso dereito para ternos mal eso. Nada máis, insisto, unha cousa que vale este diñeiro, por favor, o mínimo sería facelo, traducilo, xa que o que fixo non sabe facelo en castelán. Pero bueno, falar ustedes, non? É a nosa intención, e o que seguiremos defendendo nas nosas humildes posibilidades hasta onde poidamos. Iso é. Vamos a ver, respecto á instalación das redes de telecomunicacións, sí, o comercio online contamina indirectamente a través do transporte de mercancías deses países de orixe, iso sabémolo. O único que estou criticando aquí, comentando, é que penso que non deberían enfocalo por aí, que deberían enfocalo desde o punto de vista das familias, a necesidade que teñen as familias para que non volva a pasar o que pasou cando foi o confinamento, desde o punto de vista das familias que teñan un acceso a internet mellor, iso sí que o terían que facer, pero non desde o punto de vista da promoción do comercio online, porque fai desaparecer as cidades no fondo, desaparece o comercio, desaparecen as cidades. Eso por un lado. Por outro lado, o lixo producido polos coches eléctricos era o que lle estaba preguntando acerca de que farían coas baterías, co lixo producido realmente en total dos coches eléctricos. Era unha pregunta dirixida ao conxunto dos firmantes e que, pois, o mellor vostedes xa se van empezar a sentir como formantes dese pacto. Entón, penso que deberían estar preparados para afrontar ese momento entre todos vostedes. E terían que estar pensando hoxe nese problema que vai xurdir dentro duns anos e non esperar a que pasen eses anos e empezarse a afrontar a ese problema. Despois, referido ao galego,
Vostede representa unha institución que ten o deber de facer que a nosa lingua sexa normalizada a través dos diferentes mecanismos dos que dispón. Se en algún momento se exixe a un opositor que presente algún tipo de celga, por que non se vai exixir que unha persoa que fai un traballo para un concello externo a este concello que o presente en galego tamén? É simple, é fácil, é sinxelo. Respecto a que dixo que o Concello de Boteiro que era un concello insignificante respecto a outros, pois eu penso que non. Insignificantes seríamos cada un de nós individualmente, iso sí, pero en conxunto podemos facer moita forza. E este concello seguramente que se quere pretende adherirse a ese pacto para facer forza entre todos os concellos individualmente. Perdón? Xa está adherido a ese pacto. Vale, pois está adherido a ese pacto, pois precisamente entón tería que sentirse con moita máis forza. Non ten por que dicir que é insignificante. Que é? Perdón, que non entendi o É que dixo a palabra que o Concello de Rei, que o Concello de Outeiro de Rei que é un concello en proporción insignificante respecto a outros. Non, entre todos podes facer moita forza, de feito por iso está firmando ese pacto. Bueno, nada máis, non teño nada máis que dicir. En iso vou matizar que aunque é insignificante, eu considero que é insignificante porque é un pacto dos alcaldes a nivel europeo. Entonces, un concello que ten 5.000 habitantes nunha población de 500 ou 600 millóns de habitantes e 133 kilómetros, creo que en 8 ou 10 millóns de kilómetros cuadrados que ten Europa, pois vaya, podemos tratar como queiramos, non? E eu non considero nunca o Concello de Outeiro de Rei insignificante, considero sumamente importante, pero no porcentaje non representamos moito, non? Para que quede claro de que eu considero sumamente importante o Concello de Outeiro de Rei, e a palabra, se me mal interpretou, de insignificante, quer decir que, en función da población que temos e do tamaño que temos, no conxunto da Europa, que é onde se fai o pacto dos alcaldes, hombre, pois, claro, evidentemente non creo que nós podamos impoñer as nosas teorías. Podo comentar unha cousa? Sí, Pero sí, precisamente por iso penso que no fondo faise ese pacto entre todos estes concellos, todos estes alcaldes. Hai moitos concellos moi pequenos, pero entre todos podese facer moita forza, por iso están plantexando este pacto, para que entre todos se faga algo bo pola natureza, polo medio ambiente, nada máis. Por eso nos adherimos a ese pacto, por eso facemos este plan, e porque estamos convencidos. Pero vaya, ao final habrá que ser coherentes e podemos ser o que queiramos, pero somos o que somos. Pois como somos o que somos, eu entendo que o Concello de Outeiro de Rei en Europa vai a participar, é importante, pero non será determinante. Creo que eso entenderá o calquera. E xa me gustaría que fora, non? É que o internet, claro que é desde o punto de vista das familias, é máis das empresas, é que non hai outro punto de vista máis que ese. O que pasa é que enumeramos algo polo cual internet tamén pode axudar a rebaixar as emisións. Internet ese mesmo non rebaixa as emisións, porque tendamos un cable de fibra óptica, eso non rebaixa as emisións. Pero a función que pode facer, as facilidades que lle pode dar as empresas e as familias poden contribuir a rebaixar as emisións. É unha cousa máis, é un granito de arena máis. E que pensamos fazer con as baterías? Algo moi sencillo. Exigir ao goberno de España e a Unión Europea que lles dé unha solución. Cando haxe baterías en cantidades. Aquí non é un problema, ni non vai ser a corto plazo. Depende como se desarrolle o coche eléctrico. Pero que o desarrollo do coche eléctrico ten que ir unido a dúas cousas, nas cuales nunha delas xa estamos, que é en ter conexións. E outra é saber que se fai con as baterías. Cando as haxa, que a suficiente calidad para que a xente as queira utilizar, que sea outra pata máis. O coche eléctrico eu creo que ten como mínimo 3 patas. Unha é que haxa unha batería, que haxa un combustible, que seja o suficientemente eficiente para que os usuarios se lles convirta en interesante. Segundo, que ese combustible se poida repoñer como se repón agora con facilidade e rapidez, como son as gasolineras agora para os coches de combustibles fósiles. E terceiro, que os residuos que producen, que tamén agora producen residuos, os residuos que producen, que se lles dé solución. Pero, hombre, tan ambiciosos como para ter nosa solución para os residuos das baterías non somos. Eu espero que o Goberno de España e a Unión Europea
busquen esa solución, porque senón vai ser difícil que un concello, incluso os concellos en toda Europa, podamos resolver esa solución. Entonces, poñamos as cousas no seu xusto término. Os que pensamos fazer as baterías, pois eso, exigirle ao goberno de España, aos gobernos europeos, á Unión Europea, que lle dé solución. E contestando algunhas cousas do BNG, hombre, eu creo que o normal é botarlle unha mala lengua galega. Eu creo que nosotros, a imensa maioría dos documentos redactanse en gallego. Eu aquí con moi pouca frecuencia, ou casi nunca, falo en galego, en castelán, casi nunca. Neste concello, pues, creo que casi naide fala en castelán, e desde logo se lle falan en galego, contesta todo o mundo en galego, está perfectamente preparado para facelo. Eu creo que o mesmo dereito teñen a defender que se utilicen recursos públicos os que queren que se publique algo en galego os que queren que se publique algo en castelán. Non son iguales, claro. Xa me parecía que non eran iguales todos os ciudadanos, que uns teñen máis dereito a que se faga o que les gusta e outros teñen menos dereito. Eu entendo que teñen todos os mesmos dereitos a exigir que o diñeiro público se dedique ao que les gusta que se dedique. E se falamos da utilización do idioma, creo que é igual que os demais. E xa digo, eu estou perfectamente identificado co galego, pero que non estou identificado é ca obrigación. Porque usted dice que, oiga, que non quero obrigar a nadie, no cual neso estou perfectamente de acordo con usted. Eu non quero obrigar a nadie. E evidentemente, se neste concello a imensa maioría dos documentos foran en castelán, pois, como eran algún día, pois foise evolucionando e xa non son, porque creemos que o galego tamén se ten que defender. E se defende, e algúns o utilizamos constantemente. Hoy ainda vexo algúns dos que defenden o galego así como a ustedes, que despois a veces oigo algún falar en castelán. Que só admitan documentos en galego, se só admitiramos documentos en galego, pois hasta non sei se non estaríamos inculcando a legislación. Non sei que dice o señor secretario, pero a mellor hasta estábamos inculcando, porque todo o mundo ten dereito a falar no idioma que queira, dos dous que son cooficiales, e escribir no idioma que queira. Entón, se a un cando ven aquí a fala en castelán, non lle deixamos que presente un traballo ou que se presente a calquera cuestión, pois eu creo que ao mellor estamos conculcando os seus dereitos. Con lo cual, debemos permitir que se fale en castelán e en galego. E despois, evidentemente, intentar que eso se faga ca máxima asiduidade posible nos dous idiomas, sobre todo para algo fundamental, para que todo o mundo conozca os dous idiomas e despois poda utilizar o que queira, porque só pode utilizar se o conoce, senón non. E me gustaría que algún máis. Eu creo que as autoridades galegas, que neste caso pertenecen ao mesmo partido que este goberno municipal, que están traballando bastante nesa dirección. Eu creo que terminou o representante do BNG dicindo que lle parece ben que cada un fala no idioma que queira. A min tamén. Me parece moi ben. E, polo tanto, creo que queda todo contestado. As últimas intervencións centraron máis no idioma e no tema de internet, que creo que ten pouco que ver con isto. Pero, bueno, creo que o que preguntaba a Dosoi queda perfectamente contestado, que nosotros, evidentemente, non pretendemos ser os que lle demos solución ao reciclaje das baterías, que o que si pretendemos é que eso que o resolva o goberno de España e a Unión Europea, e pouco máis. Entón vamos a pasar a votar. Votos a favor do Plan de Acción para el Clima e la Energía del Concello de Outeiro de Rei. Votos a favor. 8. Me parece que nos falta un concejal, non? Sí. 8. Votos en contra. 3. Abstencións. 1. Contei ben os votos, como estamos un pouco dispersos. Vale. Temos as actas da sesión anterior. Por disculparme, que eso xa tiña que ir ao principio, non? Sí, totalmente. Vale, como non tiña aquí diante a orden do día, bueno, pues cambiamos, o sea,
invertimos o orden e aprobamos as actas ou polo menos presentamos as actas e as votamos. Non sei se hai alguna sugerencia, alguna alegación ás actas. Son dúas actas, non? 2 días De setembro e de outubro. de setembro e de outubro. Votamos as dúas en conxunto, sí? Vale, non hai ningún problema. Votos a favor da aprobación das actas de setembro e de outubro. Unanimidade. Quedan aprobadas. E non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Gracias a todos por vir.